Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Un ano máis, os fieis de Santa Xusta volven a Moraña para asistir á misa e participar nunha serie de rituais que aseguran espantar a bruxas e meigallos. Se vostedes tamén queren rexeitar o mal de ollo, non perdan a nosa próxima reportaxe. Que tal, amigos do Verán Verán? Hoxe estamos en Moraña, na festa en honor a Santa Xusta. É que a pesar de que o tempo non acompaña moito, o certo é que ninguén se quiso perder esta festa que mistura troula e tradición. O tema da tradición. Hai que cumplir unha serie de tradicións, non? Aquí os en Moraña. Sí, evidente. Como é? Paso por paso. A ver, un pouco a tradición de Santa Xusta, isto ven desde antigo, porque aquí decían que a Santa antes quitaba o meigallo, e entonces a xente acudía en masa pois para quitar ese mal de ollo que existía, non? Entonces a partir de ahora pois a xente ven á misa, evidentemente, vai beber á fonte de Santa Xusta, pasa por debaixo da Santa, ves a reliquia, e como non, pois tamén toma o pulpo, compra os allos de Santa Xusta, compra as rosquillas e aproveitan pois para comer aí incluso tamén. Coa tradición aquí en Moraña. Sí, todos os anos, así. A misa poucas veces, pero a festa sempre. A auga é pasar por debaixo da Santa. Sí, eso sí. Se levo os allos na man, que din que é, non sei. Eu sabía os allos por aí, digo yo, esos allos, para que será? Eu non sei tampouco. Eu sei que para ofreceunos ali unha rosquilleira, comprei, levenos á misa e todo o que se foi. Vimos a cumplir coa tradición aquí en Moraña. Pois sí, día tras día, nós é tamén por traballo. Sí. Pero isto é, sabedes que é unha das tres patas da tradición aquí, que hai que beber auga, non? Milagreira para combatir as dores do corpo e os males do espírito, non? Din que sí. Tamén dicían de que había que atar e facer un nudo no millo coa man izquierda, non? Me parece cunha man sola. Sí. Entón, tedes moitos males, entón, aquí, para ter que vir a... Temos sede que onte tamén houve que andar un pouquiño de rumba. Sí. Pero bueno, tamén aproveitamos para que nos cure os males todos. Pois unha das tres patas da tradición aquí en Moraña é beber auga milagreira da fonte para combatir as dores do corpo e eliminar os malos espíritus. E nós, por suposto, imos a cumplir coa tradición. Un encontro veciñal arredor dunha boa mesa en un enclave natural de excepción. O noso compañeiro Antón Cruces lévanos con el a Meaño para coñecer máis a fondo que é isto da Festa dos Muiños. Amigos de Verán Verán, estamos en Meaño na 13ª edición da Festa do Muiño. Un sitio precioso, está muy bien arreglado, todos los molinos están estupendamente arreglados y aparte se ve toda la fiesta tradicional, todo lo que es la tradición de las azadas y de los aperos de labranza y bueno, es una fiesta muy bonita, la recomiendo. A festa do Muiño, eu penso que é unha festa para que vexa a xente o que era a vida antigua, non é o de agora, non é moi distinta. A vida antigua era ir co balde da agua, non teño arriba, aí os baldes, ir a agua á fonte, o muiño, moer o muiño, vir de noite, a moer o muiño, a moer para comer.
a fariña, fazer o pan. Un entorno maravilloso, ten agua, ten pasa un río, teñeno moi cuidado, como ves, e, bueno, ademais, bueno, se está fomentando un pouco o que se facía anos atrás, e, bueno, pois é bonito o sitio. Pois que lle encanta, pero, bueno, o paraje é precioso, porque esta ruta do Muiños hai poucos sitios que poden presumir do tema, non? Porque isto foi unha verdadeira obra de arte, porque recuperar todo isto non foi fácil. Yo cuando era pequeño andaba por estos molinos, veníamos con un saco en la cabeza de maíz para molerlo y llevarlo luego para hacer pan y para los restos, como se llama aquí, relón, que se salvó, pues para darla a los animales. Un muiño é donde hai moitos ríos, moitos árboles e donde hai moitos pazos. ¡Vivan os muiños! E no programa de hoxe, no comezo desta tempada, non queríamos deixar de lado ningunha festa, da que agora lles falamos ten especial interese, pero non tanto para os galegos, senón para a comunidade colombiana que vive en Galicia. Da man de Tamara Pérez e Telemiño coñecemos como se vive en Ourense a festa da independencia colombiana. Viñémonos hasta o campo da feira para disfrutar xunto ao pobo colombiano do seu día grande, o Día da Independencia Colombiana. Este es el tercer año, ¿no?, que se celebra este evento. ¿Qué balance me puedes hacer? ¿Es positivo? ¿Se ha acercado más gente que otros años? Efectivamente, buenas tardes a todos. La verdad es que estamos muy contentos porque la asociación Amigos Mira aquí en Ourense ha crecido bastante, tenemos mucha afluencia de la gente que nos han acompañado y que nos seguirán acompañando, porque la verdad es que aquí en Ourense hacía falta esta actividad de traer, unir a la gente, y de verdad que estamos muy contentos. Este movimiento que nosotros hacemos hoy en día es para poder siempre hacer una reagrupación de todos los colombianos a nivel internacional, en este momento europeo, como se encuentra, y lo que tanto hacemos es tratar de juntarnos con la gente española de diferentes razas. Me imagino que el día de hoy se vive con un poquito de morriña, ¿no?, por la tierra, aunque estamos compartiendo con todo el pueblo colombiano. Bueno, la tierra es la tierra y yo estoy muy contenta en España, pero mi Colombia es mi Colombia. Obviamente la tierra tira a quien no, ¿no? Sí, feliz de estar aquí y compartir con todos los patriotas, sí. Amo a Colombia, que eso quede claro por encima de todo. Qué curioso, un colombiano con el sombrero volteado y brindando con nuestra Galicia. Para que vean las dos culturas aquí unidas. Claro. Lo más bonito que es venir de un país y integrarse en el otro perfectamente, ¿no? Como mi caso, de mi mujer. ¿Cuánto tiempo lleváis aquí? Yo 10 años. Vos sodes parte da organización, que programa fixestes? Moi amplio e moi variado. Boas tardes, pois fixemos un programa para celebrar a independencia de Colombia e este ano quixémoslo facer extensible a nivel intercultural. De feito, vamos a abrir ahora a programación co grupo Queixumes dos Pinos, que son daqui de Ourense. É un grupo de gaitas e estamos moi satisfeitos porque é a primeira vez que nos colabora alguén de Galicia. Nos enche de moita alegría e vamos ter tamén ao redor de máis ou menos esta tarde pandereteiras de Celavella, que veñen de Celanova tamén, o cual, pois, ter dos grupos de aquí de Galicia é para nós unha satisfacción moi grande. Vamos ter tamén un grupo de danza da asociación e vamos ter tamén un grupo de danza de Alma Llanera que veñen de Venezuela, residentes aquí, pero representan a Venezuela. E vamos ter diversos bailes, diversos cantantes, vamos ter un cantante de vallenatos tamén. Pues cántame algo, vamos, arráncate. Que yo las canto con el alma para esa linda morenita
de la ventana marroncita. ¿A dónde duerme mi adorada? De la ventana marroncita. ¿A dónde duerme mi adorada? Colombia foi a protagonista indiscutible desta xornada multicultural na que a palabra unión foi a máis pronunciada e a máis importante. Case rematamos o noso programa de hoxe, pero antes facémolo da man dunha persoa polifacética ante todo. Atrévese co que sexa presentadora, actriz, modelo, unha cara moi coñecida para os galegos, pero tamén para o resto de España. María Mera, moitas grazas por estar no noso primeiro programa. Grazas a vos por convidarme, encantadísima de estar aquí. O primeiro de todo é obrigado preguntarche que estás a facer agora mesmo. Pois mira, agora mesmo estou en proceso de estudio e preparación porque en poucos días empezamos ca quinta temporada do Faro, empezamos ca rodaxe, entón pois nada, agora estamos no proceso de vestiario, probas de maquillaxe, xa teño guións na casa, así que empezando a estudar xa para empezar o 3 de agosto a rodar o Faro. É como isto de gravar unha serie, porque claro, na casa vemos o resultado final, pero desgránanos un pouco que é o que facedes vos por detrás. A ver, sobre todo agora nesta do Faro, que é unha serie diaria, non é o mesmo que outras series que son só semanais, que salen unha vez a semana, pois hai que estudiar moitísimo. Día a día hai que estudar, sobre todo o fin de semana concentramos todo o estudo para logo, como gravamos todos os días en moita cantidade, sobre todo estudiar moito, e logo as xornadas son moi largas, depende tamén do peso do personaxe de cada un, se eres máis protagonista ou menos, ou a trama que teñas, non? Pero basicamente é estudiar, levantarse moi cedo para facer o proceso de maquillaxe e perruquería, ás 6 da mañá xa estamos en plató, ás 7 empezamos a rodar e moitas veces pois depende dos horarios e das tramas que teñamos, pois, pero basicamente chapar, que a xente só non o ve e logo temos moito traballo na casa de estudiar. Pero, por exemplo, o que nos vemos nun capítulo non o gravades todo xunto? Ah, non, para nada, para nada. Te vas un día, gravamos pois no mesmo set, imagina, pois, Habitación Patri, por decirlo así dunha maneira, gravamos todas aí, que son a mellor un montón de capítulos que non van seguidos, claro, iso a xente logo ve pois todo xunto, ben montadiño, pero nós gravamos pois do capítulo 1 certa secuencia e no mesmo día podes gravar pois do capítulo 10 tamén. Entón, pois, bueno, iso consiste pois, ter un nivel de estudio e do teu personaxe ben conciso e ir sabendo se ahora estaba triste por qué, ahora estou alegre, entón ir cambiando. E para unha actriz, no momento no que chegan dous proxectos distintos, pódense compaxinar ou hai que deixar un polo outro? Ai, esa é unha pregunta. Mira, xa é difícil que saian dous proxectos, hoxe en día bastante complicado. Se son dous proxectos de actriz, pois sí que é complicado, porque ás veces non podes estar en dous á vez, entón pois tes o privilexio de que te ofrecen dous, pois escoller o que a ti che ven mellor, non? Pois pola túa trayectoria, polo que queiras, pois escoller o que mellor che conveña nese momento. E se non, pois nada, pero é difícil, Pode ser unha actriz tomar un descanso ou nesta profesión é mellor non facelo? É mellor non facelo. É difícil tomarse descanso porque é unha profesión tan inestable que normalmente xa tes os descansos obligados, porque sí, porque ti rodas unha temporada e logo pasas tanto tempo na casa esperando a que saia outra temporada e a ver si sae, entón os descansos casemente, para min polo menos son obligados pola profesión porque non tes todos os meses do ano traballo. Entón, bueno, temos te visto en moitas series, tamén algún filme, algunha curta, teatro, pero a verdade é que hai algo que está claro, é que as series nas que traballas son galardoadas e por todo o mundo. Di a verdade e móllate. Que prefires? Que te queiran na casa, que xa é complicado eso de ser profeta na terra de un, ou que as túas series cheguen a emitirse en países como Irak ou Irán? Ui, aí pois moi complicado, No, a verdade é que estou moi orgullosa de verdade que dá gusto que cando estás nun proxecto que sexa premiado e que a xente o recoñeza así, non? No caso de Matalobos foi aquilo unha loucura, agora no Faro pois tamén
é verdade que son todo sorpresas, porque van te ver en un montón de sitios, pero sobre todo aquí, que a xente os farofans que están aí, que tienen que mandar un saúdo enorme, porque están aí todos os días, cada tarde, véndonos, para mí eso vale moitísimo, porque é que sin eles nós non somos nada, entón debemos de todo a eles. Bueno, cantas, bailas, pero é que ademais temos cualidades innatas en ti, e é que tamén fases grima, se fai falta, e patinaxe artístico. Este tipo de cualidades raras valóranse moito ou é que as actrices teñen que ser polifacéticas sí ou sí? A ver, home, non temos por que ser polifacéticas, pero que se sabemos facer máis cousas, pois mellor, porque imagínate que hai pois un papel de que necesita unha chica que patine. Pois se sabes patinar, pois ao mellor está aí o casting entre dúas persoas e pois venga, decantámonos por ela porque xa non temos que ensinarlle a patinar e xa terá unha referencia e tal, por decirche algo, non? Ou a esgrima, ou así, entón, son cousas que aportan e que te complementan, non? Ao final, unha actriz podes facer calquer personaxe de calquera persoa que te imagines, entón, todo o que saibas facer, mellor. Entón, intento aprender de todo. Para aqueles que estean vendo e que queiran ser actores ou actrices, como teñen que facer? Escríbeme moita xente polo Facebook e así, que lles gusta o tema da interpretación. Eu sempre intento aconsellarlles pois que estuden primeiro, porque hai xente que ao mellor gustalle desde fora, non? Pero é que este é un traballo que é moi diferente cando ves desde fora a cando ves desde dentro. Tamén traballamos moitísimo cos sentimentos, é algo moi emocional, iso tenche que gustar sí ou sí, porque senón o sea, tes que gustarse, tes que valer. Eu creo que é algo que sae dunha persoa, non? A marxe tamén de que estudo ou non, que logo te prepares, pero tenche que gustar de verdade. Entonces, ao principio, pois eu sempre aconsello que intenten buscar unha escola, sexa pública, privada, como cada un queira, facer un curso e ver realmente como é, non? O que hai que estudiar, ver como hai que traballar cas emocións, e ver se realmente pois sirves para iso ou non. Falando desa formación, existe realmente unhas boas academias ás que a xente poida atender ou como este mundo ainda está non moi regrado, rematan encontrando pois timos ou fraudes de xente que di ser grandes profesores e que ao final... Pode pasar, agora aquí temos a ESAD, temos a sorte en Galicia de ter esa formación. Eu cando empecé pois non estaba a ESAD, entón estou nunha escola privada, pero... Claro, tamén é un mundo que non hai tanta formación, ou a veces antes se querías tiñas que sair para afora, non? A Madrid ou así a estudiar, entonces dis, pois mira, pois buscas en internet ou calquera cousa e é fácil caer niso, non? Pero creo que iso pasa en todas as profesións, non? Que che venden o mellor curso de tal e o mellor non é, non? Entón, o mellor informarse. E, bueno, falabas antes, dabasnos xa un pequeno adianto de que os fans son moi importantes para que vos teñades éxito, as novas tecnoloxías axudavos un montón, e eu sei que ti empregas moito a túa conta de Twitter, tamén a de Facebook, para falar con eles, para saber o que pensan. Eso é bo, é malo, que é o que les che contan? Non sei se é bo ou malo, pero desde logo eu creo que hoxe en día, sobre todo para nós que traballamos ca imaxe, estamos aí á fronte de todo isto, debemos ter estas redes sociais e sobre todo cando temos tanto apoio pola xente que nos sigue, pois a min pareceme ben darlle unha resposta. Sobre todo se che manda unha mensaxe, pois ou posa algo e preguntar que haxe esa interactuar con eles, porque realmente é que o viven de verdad. Entón a min gustame moito, é unha cousa que te sintes ben, non? Porque eles están aí vendo todos os días os capítulos e a pouco que das ti agradecen un montón e non custa nada, e de aparte que nós estamos aí por eles. Entón para min é algo beneficioso. Bueno, falaba na presentación que tamén es modelo e a moda é moi importante para ti en todas as súas facetas. Últimamente incluso te vimos nomeada como unha dos 300 galegos con máis estilo. Ai, sí, é verdade, contenta por estar aí nese libro, a verdade que é maravilloso. A ver, o da moda empecé un pouco ao principio, é verdade que é un mundo moi complicado, e aquí en Galicia, pois... é mellor que tes que sair para fora, ir buscarte, porque é un mundo moi difícil. Pero, bueno, eu facía como hobby, sempre o tiven como hobby, pois iba a concursos de beleza, cousas así que foi co que empecé, non? Agora, pois, eu teño máis apartado, facer a veces campañas de publicidade ou así, pois sempre hai algo máis que complementas ca túa profesión. Pero simplemente iso, eu creo que para iso sí que fai falta tamén outra carreira de fondo, hai que dedicarse 100% a iso,
buscarse moito a vida é moi complicado, moi difícil. E se xa temos que sinalar unha das partes máis bonitas da túa persoa, eu creo que é a parte máis solidaria. Traballas para todos, ofréceste para o que sexa, contanos un pouquiño con que colaboras agora mesmo. Eu estou, hai pouco, ainda fixe unha reportaxe por unha hípica que traballa con xente que ten problemas, sobre todo con nenos, e entón é un todo o que podo, sempre boto unha man, non só a nivel unha asociación, pois xente que me pide por Facebook, por favor, comparte esta foto para axudar a este rapaz que ten este problema a conseguir esta cadeira de rodas ou para conseguir esta operación, pois eu intento, ou faito unha foto con esa camiseta. Eu creo que son xestos que nós, que temos un pouco máis de influencia na xente que nos sigue, que temos tantos seguidores, que ao mellor con colgar unha foto e poñer unha frase xa facemos moito. Entón, para min iso vale moitísimo. Hai pouco, pois tamén un veciño meu tamén necesitaba deste tipo de axuda e eu puxe no Facebook e a raíz daí veu xente de fora de Galicia que lle deu diñeiro, que lle aportou moitísimo, entón para min iso é moi gratificante. Bueno, e ademais do Faro, tes algún proxecto en mente para próximos meses? Por agora o Faro, porque estamos, a verdad que vai estupendamente, estamos encantados e creo que ainda vai para largo, entón estou aí involucrada 100%. Logo en setembro estrease El Desconocido, aí a peli con Luis Tosar, aí estaremos na estrea en Coruña, esperemos que vaya moi ben, que seguro que sí. E logo para o ano tamén se estrena outra peli na que estiven, que ainda non podo dicir moito, pero vaya, aí está. Non nos podes adiantar ningún chisquiño. Nada. E por agora nada máis, eu creo que para este ano xa estou aí ben, co Faro, e logo pois xa se verá. Bueno, pois eu creo que en boa compañía vamos a cerrar este programa. Brindamos con Martín Kodax, que nos acompaña hoxe, apaga esta sede de día de calor que temos. Sí, pero bueno, cando temos frío queremos calor, e cando temos calor queremos frío, pero vaya. Con el brindamos, non sen artes agradecer a todas esas persoas que fixeron posible o programa de hoxe e tamén a todos aqueles que nos están vendo, a vostedes que están nas casas. Recórdolles que xa nos poden buscar na nosa páxina de Facebook, facebook.com/programa Verán Verán. Repito, facebook.com/programa Verán Verán. A semana que ven estaremos na Festa do Viño de Meaño e tamén degustaremos, se nos deixan, un carneiro ao espeto en Moraña, pero para todos vostedes non perdan as actividades que Pontevedra lles trae durante toda a semana. Son para todos os públicos e estou segura de que o pasarán en grande. Nos despedímonos ata a semana que ven coa música do noso grupo de hoxe, Inculpados. E aquí brindamos con Martín Kodax ata a semana que ven. Adiós. Desde que te conocí, me has dejado de mentir.
yo te lo daré. Eso me decías, pero desde ese día sigo trabajando para ti. Maldigo el día en que te conocí, tuve que fijarme en ti. Maldita atracción que me arrastró, fuiste tú mi bendición. Maldigo el día en que te conocí, tuve que fijarme en ti. Maldita atracción que me arrastró, fuiste tú mi bendición. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.